En primeiro lugar, o noso compromiso absoluto contra a violencia machista e a nosa solidariedade total e fraterna coas vítimas, coas mulleres que presentaron esas denuncias. Sempre con todas as mulleres, sexa quen sexa o denunciado ou o home acusado. En segundo lugar, creemos que diante desta situación e da gravidade dos feitos que se denuncian, o Partido Socialista debe dar explicacións inmediatas. Inmediatas. Debe ser, ademais, investigadas todas as denuncias en profundidade e depuradas todas as responsabilidades que deriven delas. Creo que a cidadanía galega, o conxunto da sociedade deste país, pero sobre todo as mulleres galegas merecemos transparencia e que as organizacións políticas dean a cara desde o principio e actúen con dilixencia e coa máxima contundencia diante de denuncias gravísimas. Gravísimas. En terceiro lugar, esa gravidade dos feitos denunciados obrigan ao señor Tomé Roca e ao Partido Socialista a actuar de inmediato e apartar a esta persoa de todas as súas responsabilidades públicas e orgánicas. Repito, pola gravidade do que se coñece a través das informacións publicadas nos medios de comunicación, José Tomé debería deixar as súas responsabilidades políticas e orgánicas, todas elas, de maneira inmediata. E se non o fai motu propio, o Partido Socialista debe obrigar a que renuncie a esas responsabilidades públicas, institucionais e políticas.